tiven de todo dentro dunha familia humilde. Acabei en Vila García da Arousa, pois, porque chegei da mili e quería tomar un ano sabático traballando e gastando os cartos nas Rías Baixas e vivindo con un rapaz de 22, 23 anos que tiña daquela. E vim para aquí, con eso, empecé a mandar currículos a empresas de artes gráficas. Antes, non sei se ora, antes nos currículos poñías abaixo de todo outras actividades que faz, e puxen iso, monitor de artes marciais, de cara. Dites isto, en seguridade, hai na Casa do Mar, hai un chollo aí que non o quere ninguén. Estaba Urgencias. Urgencias estaba ali na Casa do Mar, cando chegou e chegou ali, que era o que daba moitos problemas, non? Porque, claro, daquela, Pira García estaba, había moito toxicómano. En esto que saleu xa unha proba na televisión, Desafío nos Fogóns, chamabas un programa, pois tiñas 20 minutos, creo, para cociñar unha receita e sorprender e gañar a un ibas pasando probas, non? Tuve 3-4 programas. A partir de aí fichoume tamén, que era na Radio Galega, José Manuel García, no programa Comer e Falar. E despois veu a etapa de Estachevo. Estachevo, digamos, pa diante, aí fixen 450, 470 programas. Así. Teño moito que contar. Se me deixan falar, pois tiro rato de Galicia, do seu produto, da súa cociña. Fixen un obradoiro onde estuve durante prácticamente un ano, un xoves e outro non, na Praza de Abastos, que era da cociña de aproveitamento. E o máis bonito é que eran todas mulleres que daban de comer e deron de comer durante toda a súa vida a súa familia. Claro, xa houve son aquí. Ti vas a zona arte, para a Lú e demais, e que é unha xouba. Non saben. En Ferrol estuven ali 15 días, e ali, claro, vas a mercar, como tes a parrocha, non sei que, e tes naturalizado. E chegei aquí, empecé co obradoiro, e empecé, bueno, a ver, limpamos a parrochiña, e... Perdón, a xouba. Mira, do meu pai de aprender a valorar cada un das oportunidades que che dá a vida, non? Botarlle peito e tirar para adiante. Da miña nai aprendín o cariño, a ser cariñoso, a decir as cousas tamén, Di Marga moitas veces, dixo, os mellores pratos son os que non pensas, porque cando abro a leveira e vexo que hai sobras, os mellores pratos moitas veces salen con sobras. Paciencia, Centroña, os tres fillos, Nuno, Zoé e Gael. Pois Paco, de Caritas, que faleceu fai un 2 anos ou 3. A miña muller, a miña compañeira, Marga, e a miña irmá, Rocío tamén. Se veis unha cousa, un barco, a vela. Unha ferramenta, unha tixola. Os meus fillos. A vida é algo que hai que aproveitar hasta o último segundo. Non se volve a repetir o día de hoxe. A vida é tempo, e valorar cada un dos segundos do tempo é algo que pasa extremadamente rápido.